Ola, hoxe tras o último vídeo un pouco máis extendido recomendándovos Big Water de Antía Yáñez, que o tedes aquí por se aínda non o vistes, veño outra vez a canle a facer un vídeo de teoría da historia da literatura galega. Pero neste caso non vai ser do temario que entra na Sabao, senón que vai tratar doutra parte da historia da literatura galega que estou estudando na carreira e que creo que tamén vos pode ser de utilidade. O tema que vou tratar aquí vai ser o das cantigas medievais galego-portuguesas. E vou dividilo en dous vídeos, porque senón creo que se pode facer moi longo e así podo estruturalo mellor. Neste vídeo explicarei o contexto, características xerais, personaxes que participaban, onde están recollidas, e no seguinte vídeo se explicarei cada un dos xéneros máis importantes ou que acostumamos a estudar un pouco máis detalladamente, pero sempre a xeito de resumo. Ben, pois comezamos a explicación, como sempre me gusta a min, polo contexto histórico. Para comezar debemos saber que nos séculos 5 e 6 os suevos asentáronse na Península Ibérica. Os suevos eran un pobo xermánico que se asentaron fundamentalmente no norte tras a invasión romana e que crearon o reino suevo de Galiza, que non ocupaba soamente o territorio que actualmente ocupa Galiza, senón que tamén collía un cacho de León, Aragón, Castela. A partir de aí o reino foise expandindo ata os séculos 11 e 12, onde houve un especial crecemento demográfico, un auxe dos mosteiros, unha aparición dunha nova clase que era a burguesía urbana. Ademais, os reinos cristiáns do norte comezaron a cobrar importancia porque comezaron a expandirse. E como os reinos cristiáns do norte cobraron importancia, tamén cobraron importancia as clases altas daquel momento deses reinos. Neste caso, no noso caso concreto, a aristocracia galega. Temos que ter en conta tamén para os nosos temas que ata o século XIII non se comezou a escribir en galego. Un dato tamén bastante interesante é que a aristocracia daquel momento, europea en xeral, relacionábase bastante entre sí, e como era esta clase a que normalmente levaba a cabo as mostras de literatura, sobre todo en canto a literatura culta, prosa, cantigas, observamos temas comuns en distintos países e linguas de toda Europa. Por exemplo, na prosa o ciclo artúrico, é dicir, a historia dos cabaleiros da Táboa Redonda, ten a súa representación en case todas as literaturas de Europa. No caso da lírica, que é o que estamos estudando hoxe nós, podemos observar claramente a influencia da lírica provenzal nas cantigas medievais galego-portuguesas. Ben, pois feito un pouco este contexto xeral e previo ás cantigas medievais galego-portuguesas, imos pasar a falar das tres etapas nas que se encadra este tipo de literatura. Temos a lírica primitiva, o esplendor e a escola galego-castelá. A lírica primitiva correspóndese cos séculos XII e XIII e moitas veces non conservamos os textos escritos tal cal, senón que conservamos testemunhas indirectas, é dicir, textos onde se fala das cantigas, pero non conservamos as cantigas tal cal. Nesta época é importante destacarmos a influencia da cultura occitana, da cultura do sur de Francia, porque foi unha época de esplendor para o Camiño de Santiago e mediante el había un importante intercambio cultural. Os peregriños que viñan de outras partes do mundo traían con eles mostras da súa cultura que a xente galega asimilaba e tomaba para sí, e isto influiu moito na nosa literatura e na nosa cultura, non só neste momento, senón ao longo de todo o tempo. Ben, despois temos a época de esplendor que comeza en 1240 coa coroación de Alfonso X o Sabio. Este foi un monarca que apostou moito pola literatura galego-portuguesa e que creou a Escola de Tradutores de Toledo. Ademais, foi o promotor da creación das cantigas de Santa María, que estudaremos máis a fondo máis adiante, pero que basicamente eran cantigas de amor que no canto de falar dunha dama, dunha namorada, falaban da Virxe María. O esplendor non só se deu pola figura de Alfonso X o Sabio e polo gran crecemento dos reinos cristiáns do norte, senón que tamén pola figura de Don Dinís de Portugal, o rei de Portugal daquel momento que tamén fomentou moito a lírica galego-portuguesa. Por último temos a etapa da Escola galego-castelá que vai dende 1345 ata 1445, pero non fai falta que saibades as datas exactas, con tal de saber os séculos aproximados xa está. Esta etapa é a etapa de máis decadencia e chámase da Escola galego-castelá porque Portugal independizárase de Galiza e Galiza estaba cada vez máis sometida a Castela, o cal as cantigas aparecían moitas veces cunha grafía máis hispanizada, máis castelá, pero a estrutura seguía a ser galega. Dicimos que esta etapa comeza no 1345 como dato así curioso porque é a data de morte do último mecenas, é dicir, a data de morte da última figura que se preocupou por financiar e promover as cantigas medievais galego-portuguesas. Ben, pois agora que temos un contexto un
pouco xeral, imos pasar a falar de onde aparecen recollidas estas cantigas, como chegaron ata nós. Porque as cantigas normalmente estaban feitas para representarse sobre todo en festas e os xograres ou incluso os trovadores levaban as escritas en papéis, follas voandeiras, o que fixo difícil que chegasen ata os nosos días. Dadevos de conta de que estamos falando de textos que se fixeron hai centos e centos de anos. Hoxe temos principalmente 3 cancioneiros que recollen estas cantigas. O primeiro deles, o cancioneiro de axuda, normalmente cando falamos del nomeámolo cun A mayúsculo. É o máis antigo, que está datado no século XIII e recolle exclusivamente cantigas de amor. É o único con grafía hispánica e ademais, como curiosidade, ten un espazo en branco para a notación musical que nunca se chegou a completar, pero está aí. Despois temos tamén o cancioneiro da Vaticana, normalmente nomeámolo cun V mayúsculo, e que contén cantigas tanto de escarnio e maldicer, como de amor, como de amigo, e que foi copiado en Italia. Por último, dentro dos 3 cancioneiros importantes, temos o cancioneiro da Biblioteca Nacional, que normalmente nomeámolo como CNB en mayúsculos. Tamén foi copiado en Italia no Renacemento e é o máis extenso dos 3. Ten grafía portuguesa e ademais é moi importante, moi característico, porque ven presidido pola arte de trovar, é dicir, un tratado métrico e de figuras para os trovadores. Basicamente como un manual de instruccións onde ven explicado como se escribían as cantigas, como debían ser, o que a día de hoxe nos axuda a comprendelas. Ademais destes 3 cancioneiros principais, tamén conservamos 2 pergameus moi interesantes que podedes incluir para ampliar os vosos temas, que son por unha banda o pergameu Vindel, que normalmente se nomea cun N, que contén 7 cantigas de amigo de Martín Codax, e é interesante porque 6 delas inclúen notación musical, é dicir, inclúen unhas partituras que nos permiten saber aproximadamente como soaban esas cantigas, e por outra banda temos un fragmento do pergameu Scharrer, normalmente nomeado cun T. Este foi topado polo investigador Scharrer na Biblioteca Nacional de Lisboa e tamén contén 7 cantigas con notación musical, pero neste caso son cantigas de amor, escritas por Don Dinís de Portugal. Vale, xa falamos dos contextos e dos cancioneiros, os lugares onde se recolle esta literatura. Pois agora imos falar das figuras, dos personaxes que levaban a cabo a súa escritura, a representación. Por unha banda temos a figura do trovador. Era unha persoa normalmente nobre que se dedicaba a escribir cantigas e compoñer a música por afección. Non era algo do que vivise, senón que era algo que servía para entreterse ou para gañar certa aceptación social, certo prestixio. Nas cantigas aparecían citados con nome e apelido e ademais ás veces tamén interpretaba as cantigas, pero non era o normal. Ademais do trovador temos o xograr, que era dunha clase máis baixa que o trovador e que como profesión, é dicir, el si que vivía disto, dedicábase a interpretar as cantigas que o trovador compuña. Aínda que ás veces algún xograr si que é certo que chegou a escribir algunha cantiga e interpretala. Estes aparecían citados con algún alcume ou o nome do lugar ao que pertencían, no que naceran. Entre o trovador e o xograr tamén temos outra figura un pouco menos común, que é o segrel. O segrel eran nobres vidos a menos que compuñan por necesidade. Eran, por así dicilo, unha clase media entre o trovador e o xograr. Por último, non debemos esquecer as soldadeiras, que eran mulleres que cantaban, danzaban, e tamén había a teoría, o díxome de que tamén vendían o seu corpo aos guerreiros e por iso foron moi criticadas nas cantigas de escarnio e maldicer que miraremos no seguinte vídeo. Ben, pois tras ver o contexto, os cancioneiros e as figuras, imos pasar a ver un pouco unhas características xerais, unhas clasificacións xerais das cantigas. Nos no seguinte vídeo imos estudar as cantigas de amor, as cantigas de amigo, de escarnio e maldicer, de Santa María e o pranto. Pero calquera delas, ademais de nestes 5 tipos, podemos clasificala en outros 2. Quero dicir, unha cantiga, independentemente do xénero que sexa, pode ser de refrán ou de mestría. As cantigas de refrán son aquelas que conteñen un refrán, como as cancións, un ou varios versos que se repiten ao final de cada estrofa. Por outra banda están as de mestría, mestrías ou a mestre, algo máis profesional. Entón, estas non teñen refrán, é dicir, non precisan dun verso que se repita ao final. Ben, estamos falando de verso e de estrofa, pero aquí hai que puntualizar algo, porque nas cantigas normalmente non se fala de verso e de estrofa. No canto de verso dice palabra e no canto de estrofa dicimos cobra. Así, as cobras ou estrofas tamén teñen as súas propias clasificacións. As cobras poden ser unísonans, se teñen todas a mesma rima, dobras se topamos unha rima distinta a cada dúas, é dicir, as dúas primeiras todas rematan igual, despois as dúas seguintes todas rematan igual, e así ata que remate a cantiga. Alternas se as impares sempre riman entre sí, pero as pares riman entre sí doutro xeito distinto, é dicir, a primeira
primeira, coa terceira, coa quinta, a segunda, coa cuarta, coa sexta. E tamén temos cobras singulares, é dicir, cada cobra cunha rima distinta. Se temos un verso libre, é dicir, un verso que non rima con ningún outro, chamase palabra perduda. E despois, en canto á métrica dos versos, temos palabras versos femia ou macho. As palabras macho son aquelas que rematan nunha palabra aguda e as femias son as que rematan nunha palabra grave. Ben, pois ata aquí chegou o primeiro dos 2 vídeos das cantigas medievais galego-portuguesas que teño pensado facer en canto a resumos de teoría. Obviamente de aquí é moito máis importante a práctica, porque todo isto das clasificacións que acabo de explicar é moi difícil de entender se non vemos exemplos prácticos, e agardo que vos servise para coñecelas ou para repasar un pouco o que xa sabedes dela, e vémonos no seguinte vídeo, que será a continuación deste. Moitas grazas e un saúdo. Se vos foi de axuda podedes compartir, darlle a gústame, comentar, que sempre axuda un montón.